¿Qué tal? ¿Cómo están? Seguimos a falar hoxe dos músicos de rúa, concretamente dos que tocan no arco de Xelmírez e que non contaban cos permisos necesarios para actuar neste lugar. Onte, unha representación destes artistas mantivo unha reunión co concelleiro Alejandro Sánchez Brunete no Pazo de Raxoi. As dúas partes trataron de achegar posturas para que se poidan seguir facendo actuacións neste punto da cidade. Tras la prohibición de las actuaciones musicales de rúa no arco de Xelmírez, concello de artistas mantuvieron onte una reunión para topar un punto de encuentro, en una situación que no estaba regulada según la normativa vigente. Bueno, aproximamos posturas. Vuelvo a repetir, trátase de un colectivo que no tiñan autorización de acuerdo con la normativa del concello. Estamos dispuestos, lógicamente, a falar con ellos, a intentar a topar un punto de encuentro que permita, pues, o derecho a tocar en ese punto, por supuesto, pues, a las demandas que existen al respecto, pues, de las horas donde, pues, es necesario mantener, pues, que no exista ese ruido ni esa molestia. Por lo tanto, pues, a ver si somos capaces de buscar ese punto de equilibrio. Os artistas seguiron a tocar no arco de Xelmírez, aínda que, como un xesto de boa vontade pola súa parte, reduciron as horas de música. Agora, en vez de comenzar ás 9:30, comenzamos ás 11 da mañá, polo tema do hostal, e no Brán, que había un pouco máis de marxen, tocábamos hasta as 11 da noite, e tamén estamos deixando de tocar a gaita, que é o máis delicado, pois estamos deixando de tocar ás 9:30, a partir de hoxe. Parece que con eso se respeta un poco más posibles conflictos. O arco de Xelmírez acolle cada día entre 8 y 10 músicos en turnos de hora y media cada un. Como ata agora era un espazo sen regular, por él poderían pasar ata 20 artistas o mes. E o alcalde estivo acompañando esta mañá o conselleiro de Educación Jesús Vázquez na súa visita ao Colexio Monte dos Postes e que a Xunta vai facer un investimento de 300.000 euros neste centro para ampliar as súas instalacións. O alcalde de Santiago e o conselleiro de Educación tomáronse hoxe moi en serio iso de ver in situ o lugar onde se vai levar a cabo a obra de ampliación do Colexio de Educación Infantil e Primaria de Monte dos Postes, e que, acompañados polo director do colexio e polo secretario xeral técnico da Consellería, Agustín Hernández e Jesús Vázquez, exerceron case que de técnicos. O titular de Educación explicou que este verán se fixeron varias visitas ao centro escolar para tratar de ver as súas necesidades. Os traballos consistirán na ampliación dun CEIP que cada vez ten máis demanda de alumnos. Este verán tivemos varias visitas, precisamente un encontro co director, vendas anteriores ou as distintas posibilidades. Ao final, bueno, pois a comunidade escolar decidiu centrarse nunha única alternativa, e esa alternativa que, por suposto, esperemos que antes de que remate o ano podamos acceder a ela, e esperemos que estea a contratación en marcha, por suposto. Estamos falando dunha obra que implica unha ampliación do edificio, de maneira que se construirán dúas aulas en planta baixa e dúas aulas máis en planta primeira. En total, esta actuación require dun investimento de algo máis de 300.000 euros, que se achegarían case aos 500.000 se se teñen en conta as obras que se levan feito dende 2009. Estamos falando de que superarán os 475.000 euros, casi 500.000 euros, dependendo do importe final de dita actuación. Bueno, o investimento nestes dous últimos anos que levamos feito en este centro educativo, tratando de mellorar as súas condicións, e tendo en conta que se trata dun centro, bueno, pues que ten unha serie de decenas de anos e, polo tanto, presenta unha serie de déficits, e, por outro lado, é un colexio, un CEIP, que ten unha alta demanda. A realidade é que se trata dun centro onde a polémica estivo a orde do día durante meses, xa que os pais e nais dos alumnos consideraban que a Xunta e o Concello tiñan o Monte dos Postes abandonado. O obxectivo é que as novas instalacións estean rematadas para o curso 2015-2016. Durante a visita a este centro escolar, o conselleiro de Educación tamén puido responder ás críticas do BNG Compostelán sobre o pouco interese que a xuízo dos nacionalistas mostra a Xunta para construir un novo edificio para a Escola Oficial de Idiomas.
A Escola Oficial de Idiomas de Santiago quedase pequena xa que cada vez son máis os alumnos matriculados nos seus cursos. Así, este edificio, ubicado en Vite, parece que xa non dá abasto e algunhas das actividades trasladáronse ao Instituto de Sar. A idea de facer un novo edificio ven xa de tempos do goberno bipartito da Xunta e incluso o Concello de Santiago estaba disposto a ceder un terreo. O alcalde compostelán, Agustín Hernández, afirma que non son alleos ao problema e que non renuncian ao novo inmoble, pero o investimento sería moi custoso, máis de 5 millóns de euros. Eu falei co Conselleiro de Educación do tema, o Concello de Santiago non renuncia a contar cunha instalación nas debidas condicións, no referente á Escola de Idiomas. Temos información do propio director respecto do incremento constante da súa inauguración do número de alumnos, e, polo tanto, creemos que é necesario e imprescindible. Tamén é certo que estamos dispostos a falar coa Consellería ao respecto da ubicación concreta e da posibilidad de aproveitar alguna instalación existente da Consellería de Educación, a vista de que, pois, hoxe por hoxe é complicado poder concretar e periodificar un investimento desa magnitude. Na mesma liña se expresaba o Conselleiro de Educación tras as críticas do BNG compostelán o que consideran pouca implicación da Xunta na necesidade dunha nova ubicación para a Escola Oficial de Idiomas de Santiago. Jesús Vázquez tamén dixo que non renunciaban a ela. A Consellería non renuncia e non renunciará nunca a dotar, digamos, e a mellorar as prestacións e os servicios da Escola Oficial de Idioma polo propio número de alumnos que ten. Pero, en todo caso, recordemos, e hai que comentarlo así a toda a sociedade, hoxe por hoxe están nunha sede que foi reformada íntegramente, que a súa sede oficial no ano 2002, hai escasamente 12 anos, e xa dende fai uns cantos anos prestan complemento noutro centro, no centro prácticamente da cidade, na zona de Sar. Para o Conselleiro de Educación, o servizo estáse prestando correctamente e o BNG, o seu xuízo, estaría facendo campaña de cara ás eleccións municipais. É un dos barrios máis emblemáticos da cidade. A partir de hoxe comeza a súa Semana Cultural, que vai pola 29ª edición e conta con actividades para todos os públicos. Falamos de Conxo. O Centro Sociocultural Aurelio Aguirre de Conxo acolleu a presentación da 29ª edición da Semana Cultural que se organiza neste barrio e que centra gran parte da súa programación precisamente neste local. O alcalde de Santiago, Agustín Hernández, quixo lembrar neste primeiro día de programación a historia que ten a celebración desta iniciativa veciñal que comezou en 1986 organizada pola Asociación Cultural Arco da Vella. Pola súa parte, a concelleira de Centros Socioculturais, María Antón, fixo fincapé na unión entre festa popular e cultura. Este xeito insérese no mesmo programa de festas como unha parte máis, e a súa perdurabilidade no tempo fai que se xa considerada xa parte das mesmas. E isto responde ao objetivo de introducir a cultura na festa dun xeito participativo e desde a proximidade que ofrecen os centros socioculturais, sendo a festa, cultura en si mesma, unha cultura máis popular e senlleira que representa o mellor de cada povo. E que esta iniciativa que se inicia hoxe remata o sábado trata de ser un espazo para o encontro entre os veciños de Conxo e para que os visitantes tamén poidan pasar o seu tempo de lecer. Así, a intención foi crear un programa lúdico e cultural destinado a todas as idades. O que intentamos, pois, foi ofrecer un pouco para todas as idades e da mellor maneira participada, como decía o alcalde, pois, o que sería un proxecto, non? Un proxecto de participación na cultura xusto no medio das festas. A nós, desde o Centro Sociocultural, o que nos interesa é que a participación sexa grande, no sentido de que sexamos capaces de acoller esa participación de toda a veciñanza, de novos e vellos. Un dos atractivos desta Semana Cultural de Conxo é a exposición fotográfica Compostela Única, elaborada polo Ateneo de Santiago con imaxes anteriores a 1965. De feito, a instantánea dos cartéis edípticos desta edición é unha fotografía da antiga festa do barrio, na que se pode ver un grupo de rapaces xunto ao desaparecido palco da música. Seguimos falando de cultura porque o 2015 traerá a Compostela un novidoso proxecto. Nace Numax, un espazo que vai combinar cinema en versión orixinal, unha libraría e un laboratorio gráfico e audiovisual. O carón do que hai moito tempo foi o Cine Capitol. Nace Numax. Este proxecto, posto en marcha por 4 emprendedores, apostará polo cinema, os libros e a produción gráfica e audiovisual. Para financiar esta empresa, os seus promotores optaron por pedir un crédito de 300.000 euros a unha cooperativa de servizos financeiros.
Esta fórmula necesita o compromiso de avais que apoyen dun xeito moi sinxelo este novidoso proxecto. COP57 establece un máximo de 5.000 euros por aval por persoa. Bueno, básicamente por esa idea de, en vez de conseguir, bueno, ter dous, tres mecenas, ter o maior número de xente que responda polo noso proxecto. Básicamente un formulario no que só hai que poñer o nome e o DNI e un compromiso de confianza no proxecto, non? Para responder pois, en caso de que fixese falta. Tras unha primeira campaña, os promotores de Numax xa reuniron avais por case tres cuartas partes do orzamento. Nos establecemos un mínimo de 1.000 euros, porque dado que o crédito que solicitamos pois, é moi alto, empezar con cantidades máis baixas pois, faría inviable a campaña porque nos demoraríamos moito. E polo de agora estamos moi contentos porque a resposta da xente foi moi positiva e reunimos nesa primeira parte pois, casi tres cuartas partes do que necesitamos. Entón agora fixémolo público para simplemente ese impulso final que nos fai falta para chegar aos 300.000. Agora mesmo pois, avaláronos alrededor de 125 persoas e quedarnos sobre 60.000 euros por avalar. Numax non vai ser un espazo só para intelectuais. O proxecto ten vocación de orixinalidade nunha cidade que anda orfa deste tipo de propostas. Concebímolo como algo normal, entre comiñas, non? De ser unha sala estable, como calquera sala de tipo comercial, que podía haber antes no centro da cidade, combinada, eso sí, con, bueno, con a dose, se queres, de orixinalidade ou para traballar outros contidos a parte daqueles máis comerciais, pero que tampouco están chegando quizáis á cidade, non? Como no caso de algunhas películas, por exemplo, e despois sí facer un traballo tamén de pescuda de outras cousas ou propostas máis arriscadas, tanto na parte do libro como no do cinema. Se queren ser mecenas de Numax e axudar o proxecto na súa recta final, poden atopar toda a información na páxina web www.numax.org. E aí teñen algunhas das nosas propostas que, como sempre, lles traemos para o seu tempo de lecer. Vexan a nosa axenda cultural. É momento xa de coñecer as previsións do tempo para os próximos días, unha información de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. O mércores Galicia comeza a quedar novamente baixo influencia da borrasca, con pouco movemento no Atlántico. Así teremos intervalos de nubes de tipo medio-alto en xeral e algunhas néboas no interior. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán frouxos de dirección variable en xeral. Durante a xornada do xoves, a borrasca do Atlántico situarase preto de Galicia intensificándose e unha fronte achegarase ao longo do día dende oeste. Co avance do día, os ceos quedarán anubrados en xeral, con chubascos de carácter treboento. As temperaturas descenderán e os ventos soprarán de compoñente sur, frouxos, acadando intervalos moderados no litoral atlántico.
Non se agardan cambios significativos para o venres. Así, durante as primeiras horas, os ceos presentarán nubes altas con formación de néboas en comarcas do interior. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios significativos, mentres que as máximas descenderán lixeiramente. O vento soprará frouxo de componente sur, con intervalos de moderado no litoral atlántico. Mañá en Santiago tenemos ceos con nubes altas e temperaturas que irán de 17 graus de mínima aos 26 de máxima. Os ventos soprarán de dirección variable durante toda a xornada. Para os xoves a situación cambiará na capital galega con ceos anubrados e chubascos que chegarán pola tarde. As temperaturas, tanto as mínimas como as máximas, baixarán considerablemente e os ventos soprarán de dirección variable. No venres continuarán os ceos anubrados en Santiago. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán de dirección variable. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Isto é todo por hoxe no noso espazo de novas. A continuación voltamos no Preguntoiro para conversar co voceiro do PP en Santiago, con Alejandro Sánchez Brunete. Voltamos de contado. Graciñas por atendernos.